Hola, hola, bo día. Aínda non empezou o acto, isto é un pre-ensaio que imos facer así para que
Moi bo día a todos e a todas. Benvidos e benvidas á edición número xa 18, cumprindo a maioría de idade deste gran programa de Meteoescolas, un programa que forma parte da Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e que nesta edición, xa vos adianto un dato que é maravilloso, estamos chegando xa aos 10.000 alumnos espallados por toda Galicia. Así que moitas grazas a todos e a todas por estar hoxe aquí. Todos os que estamos aquí presentes temos un reto climático, un reto relacionado co clima. Isto, evidentemente, seguramente xa o sabedes, porque vos sodes uns alumnos e uns mestres tamén de excelencia, pero o que queremos é chegar nunha cifra que parece moi lonxana, o 2050, como moito, que é a neutralidade do clima. Como se chega a conseguir este gran reto? Como se chega a acadar este soño para moitos? Pois é con pequenas cousiñas, con pequenas decisións, con pequenas accións que temos que levar a cabo no noso día a día, polo que é necesario, por suposto, formar, por suposto, educar e tamén sensibilizar de forma adaptada a todos os colectivos que temos dentro da nosa sociedade, pero quizáis, de algún xeito, incidindo aínda máis na mocidade. E a mocidade sodes vos, como adoitamos dicir en Galicia moitas veces, a chavalada. A chavalada que ten toda esa enerxía, que ten toda esa ilusión nos ollos e que para nós é verdadeiramente un orgullo. E o futuro de todos, aínda que non o creades, pasa polas vosas mans tamén. Así que hoxe estamos moi orgullosos, como dicimos, de recoñecer ese bo facer, de recoñecer esa boa labor que facedes, que é coidar do noso ecosistema, por seguir ondeando tamén esa bandeira que moitas veces dicimos con moita fachenda, moi orgullosos, enarbolámola moitas veces, que é un lema que podedes ler xustamente aquí, que é Galicia, refuxio climático. Ou diredes que non, dicimos con esa fachenda que temos moitas veces, esa retranca que temos os galegos, cando acoden milleiros de persoas a refrescar a nosa terra todos os anos. Sempre din, vou refrescar a Galicia. Ben, vale. Ou que temos que falar tamén desa maravilla que son eses 20 e pico millóns de tonalidades de verdes que temos en Galicia por fortuna. Ou, por exemplo, que moitas veces falamos dos grandes festivais de música que temos aquí durante a primavera, o verán, incluso tamén durante o outono, sen ter que tragar pó, ou incluso se ollamos ao ceo e podemos desfrutar tamén das estrelas, que non todo o mundo ten a fortuna de poder velas. Bueno, pois todo isto é grazas a que coidamos o noso. E todo isto é tamén o traballo de todos, que de algún xeito queremos ser parte da solución e que xa hai anos, pois no 2007 que comezou Meteoescolas, que decidimos tomar parte activa, ser parte desa solución ao problema do clima. Bueno, hoxe estades aquí os primeiros, diríamos tamén, en tomar conciencia, e por iso a Xunta de Galicia o que quere facer un recoñecemento público. Hoxe somos aquí alrededor de uns 300 ou así que estamos reunidos de toda Galicia, pero temos un streaming maravilloso, así que realmente están nos vendo dende calquer punto do planeta a través da canle de YouTube da Consellería de Medio Ambiente e de Cambio Climático. Hoxe sodes a representación dunha mocidade de excelencia. Sodes uns coles de referencia, sodes un exemplo de bo facer, como vos dicía, para todos e para todas. E iso paga a pena, por suposto, recoñecelo, porque somos conscientes e somos responsables. Bueno, eu non quero enredar moito para este inicio, porque sabedes, incluso moito mellor que a min, de que se trata isto das Meteoescolas de excelencia, e seguramente haberá algún nervio e demais, pero non vos preocupedes que imos facer despois un ensaio xeral para que isto saia mallado. Así que eses 24 centros escolares que hoxe representamos e que van levar esa placa para as súas escolas é verdadeiramente o motivo que nos trouxo ata aquí. É un magnífico proxecto que levades a cabo ano tras ano e que de algún xeito queríamos recoñecer. Dá gusto ver este pazo cheiño de xente e gustaríame que vayamos xa de alguna maneira caldeando estas mans porque hoxe imos aplaudir moito. Así que, en primeiro lugar, gustaríame pedir ese forte aplauso, que é o máis forte que xa comezamos, para que nos vai dar unhas palabras de benvida, que é a Conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático, dona Ángeles Vázquez. Bueno, así dá gusto, eu quero ter máis actos destes, non creades que sempre me aplauden deste xeito. Bueno, benvidos e benvidas, mozos e mozas, benvidos e benvidos
o voso profesorado, os vosos mestres, aqueles que no día a día traballan con vos con un fin, e ese fin é que sigades amando Galicia, loitando por Galicia e, sobre todo, coidando Galicia. Este lugar fermoso do que temos que seguir presumindo ali onde vayamos, en calquera lugar do mundo, pero que detrás de todo iso hai moito traballo. Un traballo que levamos a cabo todos xuntos. Os que veñen dende a Coruña, quenes son os que veñen dende a Coruña? Cantos hai? Moitos? Bien. Os que veñen dende Vigo, que tamén representan moitos. Pero tamén están os de Cuntis. Hai de algún sitio máis? Sí. Bueno, pois despois idesnos dicindo, porque vos representades a todo Galicia, representades a eses 24 colexios que estivestes participando pois neste programa fundamental que parte de Meteo Galicia. E aquí están os que traballan no día a día, aquí están os físicos, os matemáticos, aquí os que fan ciencias ambientais, aquí están os xeógrafos, aquí os que controlan todos eses números que parten dende distintas estacións, 162 estacións que temos espalladas por todo Galicia, e cada 10 minutos sabemos o que chove, sabemos canto chove, sabemos se sopra o vento, de onde ven o vento. Son aqueles que despois nos alertan a través dos medios de comunicación e nos din é mellor non saír da casa esta fin de semana, e uns fan caso e outros non. Esa é a realidade. Eu digo sempre que a ciencia non é exata. Entón, a partir de hoxe, eu digo vos, controlade sempre a Meteo Galicia, veredes todas as semanas e despois ides nos dicindo dixeron que iba a chover moito, en realidad chovía un pouquiño menos. Pois eso tamén o queremos mellorar e ímolo facer, ademais, coa intelixencia artificial, que eu sei que a estades utilizando despois para facer traballos maravillosos para que os vosos mestres vos poñan ese 10 redondo. Así que hoxe é un día de festa. Gracias a Meteo Galicia por ese traballo inmenso dende hai moitos anos e dese ano 2007 do que partimos e agora xa estamos en isto, as meteoescolas de excelencia. E esa excelencia pois temos que premiala e hoxe recibides ese gran premio. Pero un premio sempre ten detrás de sí un esforzo continuado ao longo dun curso donde, pois xa tedes esa materia fundamental donde falamos da nosa situación, ese clima fantástico que ten Galicia, donde somos uns afortunados porque disfrutamos das 4 estacións. Da primavera, florida, apetécenos a ir a todo o mundo. Ese outono con un color envidiable, esas alfombras naturais polas cales paseamos. Ese inverno donde azouta duramente nas nosas costas, pero que bonito tamén é, incluso disfrutando da neve. E o verán, ese verán fantástico do cal ides a disfrutar moito, porque estou segura de que as vosas notas van a ser espléndidas, porque si sodes quen de que vos recoñezamos aquí, eso quere dicir que hai un traballo e un trasfondo excelente. E hoxe, ademais de estar eu aquí, que son a responsable nesta materia, o medio ambiente, fantástico, que o medio ambiente é o todo, necesitamos comer. E para comer produtos de calidade temos que ter unha terra sana, que é a que ten Galicia. Pero saímos e necesitamos respirar, é fantástico respirar aire de calidade. E Galicia é esa comunidade autónoma onde respiramos aire de calidade. Por eso decimos que Galicia é saudable. Queremos que sigades vivindo en Galicia e os que non viven, que se acheguen, porque van a descubrir o que pois un paraíso maravilloso. E nós, dende o Goberno galego, e hoxe estará tamén con vos o presidente da Xunta de Galicia, pois queremos que daqui saiades os mellores xardiñeiros, os mellores paisaxistas, os mellores matemáticos, os mellores físicos. Tamén pode sair o presidente ou presidenta da Xunta de Galicia, conselleiros e conselleiras. En vos pois estamos, nas vosas mans e nas que estamos. Daqui a uns anos vos seredes os que traballaredes nesas empresas maravillosas, os que seredes funcionarios
pero os que tamén estaredes ensinando a outros cativos que van a vir detrás. Vos sodes o futuro, vos sodes os que máis ides mandar en todo Galicia. E queremos poñer as bases, e esas bases é o eido educativo, con unha formación espléndida que vos dan pois os que acaban sendo os vosos segundos pais, que son profesores e profesoras no día a día. Pero tamén estamos nós. E estamos nós para que se vayan introducindo novas materias e dentro desas materias, cando falamos do medio ambiente, hai que saber que detrás hai unhos estudios que son científicos maravillosos como os de Meteo Galicia, que se abren a todo o mundo para que despois as universidades tamén poidan facer os seus estudios. E hoxe eu creo que nos ides a sorprender tamén coa vosa innovación e coa vosa investigación. Así que parabéns aos que ides a representar os 24 colexios e a eses 10.000 alumnos aos cales estamos chegando. Parabéns porque se hai unha páxina a máis visitada de todo Galicia, a páxina web máis visitada de todo Galicia, sabedes cal é? A de Meteo Galicia. A todo mundo lle interesa o tempo, se hai unha celebración, se é o San Xoán, se nos imos ir á praia. Incluso dos vosos coles chaman os profesores para decir que tempo vai facer tal día porque imos de excursión ou queremos sair. Pois a páxina máis visitada de todo Galicia é Meteo Galicia. E damos un paso máis e entón imos hoxe dar o pistoletazo de saída a algo tamén fundamental, que son mocidade polo clima. Queremos que seades reivindicativos, queremos que a sociedade galega este chea de mozos e mozas que queiran saber máis, que queiran defender máis e aspiramos a seguir formándovos, informándovos e animándovos a actuar fronte ao cambio climático. E, ademais, imos facelo en moitas idades, dende os máis cativiños de 3 anos ata os que xa se supón que están perfectamente formados, ata os 35 anos. Esa será a nosa mocidade polo clima. Polo tanto, gracias por vir, gracias por estar, gracias por traballar, gracias por ser vos estudiantes, gracias ao voso profesorado porque son os mellores do mundo mundial. E a partir de aquí e despois de simplemente darvos a benvida, eu creo que hai algunha que outra sorpresa e eu que saibades que se en algún momento queredes formar parte do goberno galego, elexide unha materia que é a mellor de todas, medio ambiente. Moitísimas grazas. Pois sí, hai algunha sorpresa. É que mirade, vos que tal levades o da choiva? Que estábamos falando agora de que a choiva ten o seu arte tamén en Galicia, que é bonita, verdade? Que tal a levades vos? Ben? Depende pa que, non? Depende para que. Pois mirade, eu vou vos presentar a un amigo que teño que a leva así un pouco regular, digamos. Porque el, cando ve unha raioliña de sol, anda co tendedeiro da roupa para fora, para dentro. Isto parece unha procesión, cando anda, como moita xente en Galicia últimamente, cando tivemos estas 2 semanas de choiva. E, ademais, tamén cando el é da zona de Baiona. Hai alguén de Baiona por aquí? Había un cole de... Ai, levantando a man, moi ben. Pois mirade, veciño voso. É daquela zona, entón, cando quere que pechen a villa da choiva, porque isto vai con villa, nos abrimos, pechamos cando queremos, os galegos. Entón, berralle o veciño de arriba. O veciño del chamase José, pero non José así, chamase José, así aspirado pa dentro. Como se chama? No, a chamada un pouco máis forte, a ver. José. Así, José, vale. Bueno, non sei se con esta enerxía vais a ir, pero se vos parece ben, ímolo chamar por o seu nome de pía, porque ele é un cómico e un humorista maravilloso, é un presentador magnífico, é un mozo que vale para absolutamente todo na televisión e que dinamiza cada recanto do mundo onde vai. Así que pido vos, por favor, un moi fortísimo aplauso para o meu ben querido Rafa Durán.
chimpilla o micrófono, Parece miramos novo. ben. Lucía Rodríguez, bravo! Bueno, perdón pola espera, que tiña que chegar xente que ten... Hola, que tal? Queres que pose? Sí? Non podedes. Aquí, espero que os alumnos non teñan teléfonos, non? Poden utilizar os alumnos o teléfono hoxe ou non? A ver, que levante a man quen ten teléfono. Claro. Quen non ten teléfono? Que levante a man. Cantos anos tes? Só para saber, como non teño fillos, por saber a quen se lle dá un teléfono ou non. 12. Alguén de 12 que teña teléfono? Alguén de 11 que teña use o teléfono? Malcriado. É broma. Bueno, digo porque despois, que tal, autoridades, profesores, adultos, que tal? Benvidos, benvidas. Eu son Rafa Durán, ainda que algún chámame José. José con H expirada. Sabedes dicilo, non? Estou un pouquiño canso, sabe, José, tamén vos lo digo. Porque teño a roupa sempre mollada. Isto é unha cura de humildade porque vou preguntar quen me coñece e corro o risco de que esta xente xa non saiba quen son. Verdade? Alguén lle soa a miña cara? Que levanta a man, por favor. Curita de humildade, moi ben. Non pasa nada. Eu son de Bayona, vale? Todo o meu contido nas redes sociais. Vos sabedes La Revuelta, o programa? Coñecedes La Revuelta, non? David Broncano, 5 millóns de espectadores todos os días, ás 10 que algún debería estar na cama. Sabedes? Grison, sabedes? Sí, pois eu non estiven aí nunca. Nunca. Pero traballo con Lucía, por exemplo, na Televisión de Galicia e fago contido en redes sempre relacionado coa meteoroloxía. Que pasa? Que tes aí? Etiquétame, vale? Se queres, etiquétame. Son Rafa Durán, Rafa como o tenista, sí, como cantante, Durán, como un grupo que non sabedes quen son, Durán, os adultos sí. Quen ten máis de 18 anos aquí? Que levanta a man, por favor. Ajá. Ti non, non? Mais IVA, igual, menos IRPF, está por aí, 17. Bueno, a min é que me gusta coñecer a toda a xente coa que traballo. Lucy, ti sábelo. Sí. Creo que son unha persoa cercana. Entón, como non podo ir un por un, que tal xa de 3? Me decides os vosos nomes e así quedamos presentados. Vale? Témolo? Veña, vimos. 1, 2, 3. Eu son Rafa Durán. Ben, encantado. Agora que somos colegas, o que preciso é, antes de dicir para que estou aquí, como dinamita... son eu, mira. Foto. Gilipollas, bien. Vale. Non se poden dicir estas cousas, que hai autoridades, que hai uns protocolos que cumplir. Por certo, aí, vou baixar, eu sei que podo ter licencia, como teño confeti no peto, nesta cadeira onde estás ti, vais a sentar o presidente da Xunta. Como se chama? Chámase Alfonso. Pero este é outro conto. Chegará en breve, entón, porque ten moitos actos que presidir durante o día, entón, cando chegue e o vexades, dámoslle un aplauso, non? Porque sería raro que chegue unha autoridade. Aquí todo o mundo está con rebumio mirando así. O mellor é facer evidente o que está pasando, dámolle un aplauso, que se sente e continuamos, de acordo? Sí. Sí ou non? Quero vos activados. Aí xa sei que pasa. Tere, xa sei que pasa. Que a xente está dormida. Porque algún foi a clase, non? A unha clase. A 2 clases. Sendo meteoscolas de excelencia, hoxe tivestes clase. Iso merece un abucheo para os vosos colexios. No, relaxadevos. Bueno, pois hai que estudiar, pero hoxe é un día de vacacións, non? Ademais, é a primeira vez na historia que se fai un acto como este de recoñecemento, e iso merece un aplauso.
Quero ver, entón, se estades dormidos ou non, se estades conectados ou non. Vou vos a pedir a todo o mundo, por favor, que poña as mans así para diante. Este é un exercicio moi importante, isto facíase ante nas rotondas cando non había alcoholímetros. Non é para isto nestes casos. Poñede unha man por riba de outro. Aí está. Los mayores que estáis aí detrás, los malos del autobús también, vale? Así, as mans. No, así no, así. E xirades as mans, entrelazade os dedos, co dedo gordo para baixo, co el de fue a pescar se la comió. Este. Aí, e a de tres, imos xirar, imos comprobar se estades conectados. Lucy. Non me sale. Que vos pasa? Non me sale, que queres que che fija? Que vos pasa, cativada? Esta xeración, que so de Zetas ou H ou... Non sae, non? Que pasa? Non, ti como és do Depor, xa sei porque non che sae, pero non é... É que eu son do sur, tedes que perdoar. Eu xa vos digo como activarvos. Eu son do sur, son das Rías Baixas, somos de California, sabedes? A zona meteorolóxica onde somos o Cádiz de Galicia, sabes? Hai alguén de Bayona aquí, non? De Bayona? Coa Terreña? De que sitio? 1 de marzo? É que non tes micro, non te oio, se non falas un poquinho máis. Andersen? Andersen? Non, xa. Perú, Bayona é unha parroquia. Estabaredo, Baíña, Perú. De que colexio? Andersen. Hai un colexio en Bayona que se chama Andersen. É en Valladares. Entón non é Bayona, pero ti és de Bayona. Xa sei por que eres de Bayona. Sabes por que o sei? Pola pinta. Chistes malos, vale? Chistes, vai haber chistes malos. Pero tirarei confeti. No, tampouco. O do Depor e colega, como te chamas? David. David, en que curso estás ti? FP de que? Xardinería, que chulo, que guai. Vouche dar unha tarefa, vale, vouche pedir un favor. Podes botarme unha man desde aí? Vale, isto é importante porque durante o acto vai haber aquí unha bucina, a bucina oficial de... Esta está en Meteo Galicia sempre, vale? Esta está en Meteo Galicia, ten a Juan sempre. Mira, Juan, que significa uno en inglés. Pois este é o nivel, así que... No, tampouco aplaudades todo, que me molesta. Esta bucina, ti chamaste? David. Mira, David, esta bucina vai estar aquí. Ou aquí, que igual queda mal na foto. David, esa bucina, cando soe, a túa frase vai ser... Espera, voucho dicir porque teño aquí apuntado. É importante porque é o lema... Mira, a túa frase, David, vai ser a túa frase... Bueno, pois sí. Galicia, refugio climático. Bro. E faz así. Vale, isto é para conectar coa mocidade, sabedes, adultos. Galicia, refugio climático, bro. Se te queres levantar nese momento, queda guai. Entón, aquí igual está falando o presidente, non sei quen vai a tocar a bucina. Bla, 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 bla. Espera porque cando fagas iso, para non sentirte só, porque somos equipo, os compañeiros, hoxe aquí, dos 24 colexios, vanche responder. Ajá. Vale? Ensayo para despois. Bla, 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 bla. Ajá. Guapísimo. Vale. Gracias, David. Perfecto. Explicou antes Teresa como se recolle un premio.
agora, antes de... É dicir, antes de explicar como se recolle o premio, gustaríame pasar lista de todos e cada unha das escolas e colexios que estades aquí. Parece vos? Entón, tes unha pregunta? Por que faz así? Te estaba rascando? El rascas así. Despois vouche pedir un favor a ti, vale? Vou pasar lista das escolas e quero que fagades un forte algo o unísono, igual. UE, vale? Dúas vocais abertas. UE. Sí? Como cando a selección española gañou, sí, que saía Casillas, o campo decían Casillas, Puyol, Xavi, Cristiano. Se non era, hai que estar atentos. Ponme música de pasar lista, por favor. Esta me vale. ¿Dónde está? O CPR plurilingüe Andersen Auga Longa de Vigo. Ese é o rollo. CPI Aurelio Marcelino Rey García. O CIP plurilingüe Barreiro Vigo. ¿Dónde está? O Centro de Educación Especial María Mariño a Coruña. ¿Dónde está o Centro de Educación Especial Infanta Elena Monforte de Lemos? Ven, un pouco menos de enerxía aí, a ver si nos activamos. ¿Dónde está o CPR plurilingüe Montesol Vigo? CPI plurilingüe Cruce Cerceda. CIEP... cuántas cousas. Plurilingüe Pumar Rois. Moi ben, esa enerxía. De momento ides gañando. ¿Dónde está o plurilingüe San Miguel Paradela? O plurilingüe Jesús Ferro Couselo de Valga. A ver, estes que son un poquillo máis maiores e teñen máis enerxía. Aínda que conforme ides crecendo, decrece a enerxía. Despois o 18 volve a subir. Aí está. Hoy es Carlos Casares de Vigo. Cuidado. Hoy es Celanova Celso Emilio Ferreiro. Y es de Chapela Redondela. Después a ver quién sigue esto con esta energía, ¿eh? ¿Dónde están? Y es Gonzalo Torrente Ballester de Pontevedra. Y es número 1 Carballiño. Y es plurilingüe Pintor Colmeiro Silleda. ¿Dónde están os Ramón Camaño Muxía? Ahí está Costa da Morte. Ramón Ayer huyó a Lalín. ¿Qué significa OM? Ramón María, que é un O, teño un O cerrado, non un A. A ver, Ramón María Ayer Ulloa. Aí está. Falta alguén? Falta algún cole? Cales? Como vos chamades vos? María Mariño. E non lo dixen? Sí. Sí que o dixen. ¡Oh, María Mariño! Bueno. Era só para comprobar se estaba desactivados, vexo que sí. Vou explicar neste momento como se recolle un premio. E para iso preciso o que lle picaba a cabeza, que non me está facendo nin caso, que veña aquí comigo, por favor, dalle un aplauso ao amigo da cazadora do plumífero. Ven comigo. Ven. Aí está o futuro presentador do ano que ven. Sube aquí. Colle ese micro de paso que subes, porfa. Este. Deixa o pé de micro, ven comigo. Como te chamas? Brais, Brais. De onde eres, Brais? de IES número 1. De onde está iso? En Carballiño? Sí. Ves como teño unha memoria? Bueno, tes que pegar ben o micro. Hai un señor os venres a noite que leva máis anos que ti, sabes? Na televisión de Galicia. No. Non? Un señor que chamase Xosé Ramón. Non sabes, non? No. Claro. É que non ven a tele, Lucía. Xa. Xa. Pois hai un señor que leva o micro pegado sempre aquí. Entón tes que pegalo ben aí, non? E tes que ter atitude de presentador. Porque vouche... De feito, con permiso, eu creo que así... No. Sí, así. No. Bueno, igual tes o teu estilo, porque Broncano marcou unha tendencia. Se precisas calquer cousa, vouche dar confeti incluso, para que teñas aquí, vale? Entón, o que vou facer, como Lucía fixo moi ben, pero agora estamos noutro flow,
é que ti me fagas unha presentación tendo en conta que David xa ten a súa frase, eu vou sair como sairía unha persoa que recolle un premio, veño aquí, espero para a foto, esta grada vai me dicir oh, aquela grada vai me dicir ah. Toca a bocina, poso e tiras confeti, vale? Tírasme confeti a min a cabeza, de acordo? Sí. Chamábaste? Brais. Brais, igual que antes, moi ben. Pois entón, salo de escena, vos, Brais, preséntame, vos recibides con aplauso, veño aquí, fago a miña movida o ¿De qué ganaste el premio? ¿Y qué premio vas a recoger? Iso despois. Non te quentes, espera, non te quentes. Espera, ten paciencia, Brais. Que estudias, Brais? Uf, nada. Ah, no. Nada. No. Matemáticas e galego. Que están os profes aquí, non? Claro. Onde están os profes? Ali Isabel e ali Encina. A que está grabando. Mira, ela como se nota que é maior que grava en Sí. horizontal. Ves? Ali Isabel. Encina, perdón. Encina. Que tal estudiante, Brais? Ben? Sí? ¡Ojito! Así ou así un pouquiño? Así, a tope, non? E que tal o tema da climatoloxía? Bien. Sabes dicirme que é un eixovara? Ah, sí, eso era... Espera. No. Unha Lo parroquia do Carballiño. Lo de... Sí, eso. Eso. Chulísimo iso, eh? Sí. Hola. Está guai. Lo de Kelvin y esa cosa, ¿no? Sí, pode ser. A verdade, eu son de letras, non teño nin idea. Pero pode ser. Puede ser. Bueno, pois, salo de aquí, eu xa xa contei cousas de min, que son de Bayona, tal, son ese. Se non te acordas do meu nome, tens que dicir Rafa Durán, si queres, Paréceche? Sí. Sí? Veña, confeti na man. Darlle un aplauso a Brais que me vai a presentar. Música aí detrás. Que se presente Dalle, Rafa. pero fai unha presentación larga, un pouco, non? Un poquinho longa. A ver. Soy Brais, estudio en el IES número 1. Imagínate un programa de televisión empezando así, Claro, maravilloso monólogo. Ah, no. Entonces, Sí, dalle rollo. vamos a hacer una recogida de premios. Ose vai pasar a recoller os premios Rafa Durán. Espera. Vou facer entón de que recollo premios. Vale. É un ensayo, tío. Tes que Sí. entender, claro. Sí. Ah, bueno, que pasa? Entón, imos cambiar isto. Ti estás facendo de Lucía, que é a que vai presentar os premios, xa non está facendo de mí. Aí está. Ah, eu falo así? Un pouquiño sí, Non me digades iso. un pouquiño sí. Bueno, pois Vale, nada. entón, agora recordades o de antes, non? Porque o que vai pasar agora é que vai entrar o presidente, supoño, dame un aplauso e xa está, non? Aí está. Que pase. Que momento este, Momento épico. Claro. Señor presidente, non vamos a obviar que está entrando vostede. Ten aquí... Ten aquí detrás a David coa camiseta do Depor, este é un momento único. E dixemos, non vamos a obviar que está aquí o presidente, cando entrou. El chamase Brais, é do Carballiño. Estamos facendo un simulacro de como se recolle un premio para que isto pois vaya rápido. Ali está Lucía Rodríguez, eu son Rafa Durán, ele é Brais do Carballiño e detrás está David, que si tocamos esta bocina di... Que épico. Vale. E agora que xa imos salir nos informativos, sen dúbida, imos facer esta entrada. Eu vou facer de recolledor de premio, porque vai sair un profesor e 2 alumnos por centro. Ti fas de Lucía. Vale. Vaise subir por esta escaleira. Aí está. Agora imitas. Vale. Subides por aquí. Hoxe vamos a facer a recollida Espera de... un momento. Veño aquí.
Vides aquí o centro, onde eso vai es. a estar, quen vai a estar? O señor presidente? Sí, estará o señor Presidente, presidente, a señora Lucía. conselleira e o director xeral. Non entrará. Eu non entrego, eu estou aquí regordadiña. Non Ela só reguncho. presenta. Aquí están presenta. os Vale. tres entregadores, despois póñense diante ao lado profesor e dous alumnos, Vale. pousan para a foto e baixan por aquí para que Lucía siga presentando o seguinte recolledor de premio de placa. De acordo? Brais, Vale, vale. Lucía Rodríguez, agora, Sí, sí, Lucía. música de recoller premios. Necesito a dúas persoas ¿Y la música? A música pide ya a Adrián. Adrián, pon la música. Ahora. Hola, hoxe vamos a facer unha recollida de premios Inventa unha categoría. dun instituto do... no tenés por aquí unha chuleta, No, invéntate. no. Invéntate, que eres capaz. IES Deportivo FC, Vale, moi ben. que vai a recoller o premio Rafa Durán. Sí, vimos. Iríamos por aquí. Aquí estarían os tres moi ben. Confetti, ¿no? Presidente Concelleira e director xeral, Xeral. perdón, entregarían placa, pousamos para a cámara pois do centro que este grazas e sairíamos, vale? Así o que queirades. E baixamos por aquí. Darlle un aplauso a Brais e as nosas compañeiras. E agora sí que sí. Queres dicir algo máis? Forza Depor e o Paletti. Eso é. E viva Galicia. Entón, imos alá. Despídome. Sí. Sí. Só vos pido a última cousa, que antes, señor presidente, fixemos un quecemento rápido e non saiu. É porque estamos fríos, entón vou vos pedir que separedes as mans, axuntedes, separedes, xuntedes. Este aplauso para todos vos e para a miña compañeira Lucía Rodríguez. Moitísimas grazas, meu ben querido Rafa Durán. Non marches moi lonxe, que igual te lío despois para outra cousa. Bueno, pois como ben dicía, hoxe xa botamos unha risa, xa que cimos un chisquiño e, sobre todo, o motivo que nos trouxo daqui, pois, bueno, para iso xa fomos quecendo as mans porque hoxe desaplaudir moito, porque esas entregas deses recoñecementos ás meteoescolas de excelencia. Ben, sabedes que temos tres categorías, educación especial, escolas de educación primaria e tamén de secundaria, e o que fixemos, de alguna maneira, hoxe xa sabedes que sodes 24 as meteoescolas que estades aquí, é tratar de representar por cada unha desas categorías, pois, unha desas meteoescolas de excelencia. Unha de educación especial, outra tamén en primaria e outra en secundaria. O que fixemos, de algún xeito, pois para unha mostra un botón, que é unha representación audiovisual que percorre estas tres categorías. Entón, o equipo de audiovisuais visitou tres escolas, neste caso digo vos cales porque vos ides ver algúns de vos, o CEM María Mariño de A Coruña, o CPI Aurelio Marcelino Rei García de Cuntis e o CPR Plurilingüe Barreiro de Vigo. Atentos e atentas, é só unha representación das 24, pero como as 24 non se podía ir, pois estas tres quedan representadas nesta peza audiovisual que preparamos. Olla de aí. Eu son o titor do programa formativo de formación profesional básica de xardinería e viverismo no Centro de Educación Especial María Mariño. Neste centro, aparte de impartir primaria e secundaria, impártese 4 módulos ou 4 programas formativos de formación profesional básica: lavandería, repografía, cocina e xardinería e viverismo. Conseguimos unha financiación dentro dun proxecto e adquirimos unha estación meteorolóxica automatizada. Para profundizar no seu funcionamento e interpretar os valores que nos pudera proporcionar, apuntámonos no programa Meteoscolas. Foi unha forma de profundizar nese conocemento. A parte que, evidentemente, a climatoloxía é un dos factores principales que influyen no desenvolvemento das plantas, tanto en xardines como en viveiros. Todos estes datos, como xa explicará algún dos rapaces, servinos para saber, por exemplo, por que moitas froiteiras da nosa colección de variedades de uso tradicional en Galicia de maceira, por que non brotaron como debían de brotar.
¿Y qué se debe a esto? Pues que le faltó frío en invierno, que se mide con las llamadas horas frío. Las horas que pasa de menos de 7 grados centígrados de noviembre a marzo. Para los manzanos es recomendable entre 200 e 800. Unha parte importante destes programas é a aplicación práctica, é dicir, nós somos os titores e guiamos, pero eles son realmente os que fan o traballo. Cada semana bajamos un grupo de prácticas a medir las temperaturas del pluviómetro y de la temperatura máxima y mínima y las comparamos con la del tiempo que hace en el periódico actualmente. Hasta el final del segundo trimestre no hicimos los cálculos estadísticos correspondientes y en los posteriores análisis incluso podríamos decir que nuestro invernadero está adaptado para poder tener un clima en miniatura adaptado a nuestras necesidades. Eles fan todo o traballo encaminado a obter unha serie de conclusiones, é dicir, o traballo diario práctico o fan eles, e logo a conclusión final é unha consecuencia tamén desenvolvida por eles a partir deses datos que eles mesmos traballaron desde o principio do programa. Bo día, bueno, son Marcos, son o coordinador de Meteoescolas, benvidas a CPR Barreiro e vou vos presentar as actividades que facemos no noso proxecto Ventares e Zoares o tempo en Valadares. Levamos participando nel dende o ano 2014-2015, por lo tanto levamos unha década xa participando neste programa do Plan Proxecto. Por que escollemos este programa? Pois basicamente porque así conecta o alumnado coa súa contorna, non? Máis inmediata. Que sexas conscientes da importancia, non? Que ten o cambio climático no seu día a día e que vivan día a día a meteoroloxía en sí. Ben, rapaces e rapazas, temos os datos da estación meteorolóxica, introducimos eses datos para facer os climogramas. Facemos un gráfico e apuntamos todos os datos, entonces vemos que van baixando na gráfica as temperaturas de xaneiro. O alumnado principalmente aportalle pois, un modo de aprender diferente. O sair da aula, o sair das 4 paredes da aula, tamén participar con outros centros, participar xa de maneira internacional incluso. Estamos vendo este grupo de alumnos que están realizando un modelado do vento, unha materia tan etérea, tan intangible como o vento, pois están dando corporeidade. Básicamente, as competencias que desenvolven móvense no ámbito científico e tamén unha conexión entre materias, como pode ser a creatividade, a ciencia, a arte, está todo pois, interrelacionado entre sí. Isto, por exemplo, pois, semella pois, o movimento que fai o vento, o movimento que fan as ondas do mar. Este tamén podería ser como evoluciona, non? Como se comporta unha corrente de aire. O ano pasado fixeron este tipo de pezas con pasta de celulosa procedente de recursos do centro, material que vai sobrando de murais, de documentación, etcétera, que se vai reciclar e se chegan a facer este tipo de pezas. Bueno, pois o centro educativo aportalle unha interactuación entre etapas, tamén unha cohesión, unha maior cohesión entre o profesorado participante, detectar o mellor unha serie de necesidades de aprendizaxe dos alumnos. En fin, creo que é moi positiva a participación no proxecto en máis estes aspectos. Si el viento sopla hoy, ventanita, dime ahora cómo está el día hoy. Somos o CPI Aurelio Marcelino Rey García de Cuntis. Levamos desde o ano 2012 traballando no programa Meteoescolas. Escollemos este programa porque o Concello de Cuntis conta cunha peculiaridade moi significativa, que é a ubicación do único radar meteorolóxico de Meteogalicia. Entón, isto motivounos para que o alumnado coñecese o significado deste radar, da ubicación deste radar neste Concello. E hoxe en día xa é un proxecto moi asentado, onde participan as 3 etapas educativas, un maior número de alumnado que motivou a seguir participando nel. O
que facemos co alumnado de cuarto da ESO é ir á caseta meteorolóxica e tomar as medicións dos distintos datos que registramos. E o alumnado de cuarto de primaria toma nota de todos os resultados que eles miden, fan unha gráfica cos resultados mensuais das medicións. Unha vez que facemos os resultados das medicións, pois subimos ao laboratorio e o que facemos é uns experimentos relacionados coa meteoroloxía e sobre todo coa presión atmosférica para explicarles tamén un pouco como funcionan. Este proxecto permite ao alumnado afondar no coñecemento da meteoroloxía mediante a realización de experiencias didácticas realizadas dende as distintas materias que participan no proxecto, pois matemáticas, física e química, bioloxía, lingua inglesa, francés. Il pleut, ton parapluie, tu veux. Today is it foggy and white chilly. A nosa profesora de galego, Carmiña, entregounos. Todo isto o que fai é mellorar as súas competencias tanto a nivel lingüístico como científico e matemático, como as competencias de aprender a aprender, a competencia digital, etc. Pois este proxecto é un proxecto moi transversal, é dicir, un proxecto moi interdisciplinar no que participan moitas materias diversas, pero tamén moi interdisciplinar, onde o alumnado ten a oportunidade de interactuar con alumnado de outras etapas educativas do centro, o cal é moi positivo para eles. Unha das actividades que máis éxito tivo ao longo de todos estes anos foi a visita anual que facemos ao radar meteorolóxico de Xesteiras, no que o personal técnico de Meteo Galicia nos explica o seu funcionamento. Entón, quería aproveitar esta oportunidade para darlle as grazas a todo o persoal de Meteo Galicia pola estreita colaboración e pola axuda prestada ao longo de todos estes anos. Moitas grazas. Bueno, pois é unha representación desas 24 meteoescolas de excelencia que hoxe estades aquí para recoller esa placa que vos vai acreditar como xente boa, xente de bo facer e, sobre todo, motivar para que siga sendo así. A dinámica explicou unha Rafa un chisquiño antes, se vos parece, brevemente vos resumo, irei chamando en grupiños de 3 en 3 a todas as escolas. Aquí arriba cada un vai recollendo, as 3 persoas que se van a encargar de entregar, vamos entregando, e antes de baixar, as 3 escolas xuntas facemos aí unha foto e baixamos. Xa vos digo, vai ser todo en tandas de 3, vale? Senón, despois reorganizamos o chollo, non hai problema ningún. Bueno, pois, sin máis dilación, vou chamar xa a esas 3 persoas que se van a encargar de entregar as placas e os diplomas, o presidente da Xunta de Galicia, don Alfonso Rueda Valenzuela, a conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático, don Ángeles Vázquez Mejuto, e o director xeral de Centros e Recursos Humanos da Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional, don Jesús Manuel Álvarez Bértolo. Moitísimas grazas aos 3, situámonos xustamente aquí no medio, que hoxe temos moito que repartir, e eu voume cara ao meu recunchiño para ir chamando e dequecendo xa para aplaudir moito a esas 3 primeiras escolas. O CEE María Mariño da Coruña, o CEE Infanta Elena de Monforte de Lemos e o CPR Plurilingüe Andersen Augalonga de Vigo. Eses 3 representantes por cada unha das escolas que vayan subindo. A unha vez estén todos entregados, todos xuntiños, poñémonos para a foto de grupo, se lles parece. Continuamos chamando aos 3 seguintes. Ainda falta un. Ai, sí, é que son moita xente. Son moita xente, claro que sí. Estamos todos agora, verdade que sí? Moitas grazas. Vou continuar chamando aos... Ainda non, faltanos algún, non? Son... Ai, aí están, faltan as entregas. É que son grupos de 3 coles, claro que sí. Parece vos que chame de un en un, senón...
Agora sí están entregados todos, verdad? Vale, perfecto. Digo que agora creo que sí estamos entregados todos, non? Dime se podemos dar un pasiño adiante todos, porque así ilumínanos mellor, saen mellor as imaxes, no streaming tamén nos ven mellor e na fotografía. E unha vez estén entregados, moitas grazas e parabéns, podemos ir baixando. Graciñas. A ver agora, que a segunda seguro que nos vais a ir mellor, xa veredes. As seguintes 3 escolas son o CPI Aurelio Marcelino Rei García de Cuntis, o CEI Plurilingüe El Barreiro de Vigo e o CEI Plurilingüe Montesol de Vigo tamén. Imos subindo de un en un, por favor. Agora sí, estamos todos xa. Pois poñémonos para a foto. A verdade é que estamos todos un pouco para este lado. Así poderíamos compensar quizáis a fotografía con algún se que vos queredes situar ao outro lado xustamente e vais a ir moito mellor. Isto xa é defecto del profesional, que digo eu. Ai, penso que mellor, verdade, compañeros? Veña, pois damoslle un forte aplauso. Moitos parabéns, se podedes ir baixando, que imos coa seguinte tanda. Se vos parece, de un en un iremos entregando para non facer esta mestura que estamos facendo agora. O CPI Plurilingüe O Cruce de Cerceda, o CPI Plurilingüe Pumar de Rois e o CPI Plurilingüe San Miguel de Paradela. E aí van chegando xa o Plurilingüe San Miguel de Paradela. A ver, temos todos algo na man para mostrar na foto? Moi ben, pois aí a temos. Moitos parabéns, e en canto a teñamos lista, podemos baixar. Moitas grazas. Seguimos, CEI Plurilingüe Xesús Ferro Couselo de Valga, hoy es Carlos Casares de Vigo e hoy es Celanova, Celso Emilio Ferreiro de Celanova. Por onde andan? Que vayan subindo de grupiño en grupiño de 3.
de Celanova e con isto pechamos esta seguinte tanda. Moi ben, pois temos aí esa foto de recordo e continuamos coas seguintes meteoescolas de excelencia. Podedes ir baixando. Moitas grazas e parabéns. IES de Chapela, Redondela, IES Gonzalo Torrente Ballester de Pontevedra e o IES número 1 do Carballiño. Veña, imos subindo por ese orde de 3 en 3. Moitos parabéns. Bueno, espero que teñades pensado xa onde ides poñer a placa, Que estas placas hai que lucilas na porta da escola. E para finalizar, aí chega esa xentiña do Carballiño. Moitos parabéns a todos e a todas e xa rematamos con esta última tanda que nos queda. Podedes ir baixando, xa temos a foto lista. Hoy es plurilingüe pintor Colmeiro de Silleda e é Ramón Caamaño de Muxía e hoy es Ramón María Ayer Ulloa de Lalín. Pois xa estamos todos temos esa placa, ese diploma. Moitos parabéns, cando esteades listos podemos ir baixando. Moitísimas grazas e a desfrutalo e a seguir lucindo e que ano trasado sigades acumulando recoñecementos. Moitas grazas tamén, conselleira, presidente e director xeral, por facer esas entregas que pouquiño a pouco foron fluindo, verdade? Despois xa foi a cousa mellor. A ver, que pasou? Hola, que tal? Moi... Que? Ti moi ben? Bueno, Sí, moitas grazas. entregadores moi ben? Recolledores? O do clima, ben, o de recoller premios? Un poquinho o ano que ven, hai que esforzarse e xa vides ensayados. E que quería intervir, Lucy, perdoa, Sí, nada, dime. porque quedoume antes pena e non falar máis con Juan. Juan. É o novo José. José. Juan é agora. Juan é o novo. Juan, por favor, podrías subir un momento? Darlle un aplauso Xoan a Taboada. Juan Taboada. Escoitámolo moito pola radio, verdade? Na Radio Galega, na Televisión de Galicia. Cando queremos saber de tempo. Coordinador de predicción. Coordinador técnico. Técnico, perdoa. Aquí hai FPS, moi ben. Coordinador técnico de predicción meteorolóxica. Meteorolóxica, eso é.
Ti eso que falas con Kiko Novoa moitas veces, que che dá paso, non? Eu e todos os meus compañeiros, claro. Estamos aquí para falar da meteoroloxía, estamos premiando. Bueno, que tal os premios? Ben, estades contentos? E contentas? Sí. Darvos un aplauso que merecedes, veña. Juan. Teño, que fai un coordinador técnico de predicción meteorolóxica? Que coordinas? Como é? Cantas estacións hai en Galicia? Pois, bueno, o traballo que facemos, moitos dos rapaces seguro que xa o saben, porque temos un programa de visitas, nos veñen a ver, pero como sabedes, sempre o de... En San Marcos? Sí, bueno, al lado da Consellería de Medio Ambiente, San Lázaro. En San Lázaro. San Lázaro. Quen estivo en San Lázaro na estación central de Meteo Galicia, non? Sí, Meteo Galicia. Levanta a man, quen estivo? Hai algúns... Sí? Molaría visitala, unha visitiña, non? Así perdemos unha mañá sen clase. Me digo eu. Que facedes ali? Pois mira, o que facemos é ciencia, que iso é o principal, esa se destacou aquí nestes 3 vídeos. O que facemos é recoller todos eses datos que están medíndose de continuo nas 160 estacións meteorolóxicas para saber cal é o estado da atmosfera e a partir de aí calculamos. Temos que facer cálculos para saber como se vai a mover a atmosfera e con eso poder advertir o tempo que vai a facer nos días seguintes e eventualmente se algún parámetro, vento, chuvia, temperatura, pois pode acadar niveis peligrosos, pois tamén avisamos a poboación. Así que o máis importante é que o que facemos é ciencia, non somos ninguén especial, simplemente hai que estudiar un pouco e a partir de aí, pois vexo que hai bastante canteira. Cantas estacións meteorolóxicas hai en Galicia? 160 estacións meteorolóxicas automáticas. Cada 10 minutos envían os datos ao centro meteorolóxico. E canta xente traballa para ter eso o día? Porque, bueno, son automáticas, pero haberá que mantelas. Claro, ao redor de 25 persoas, efectivamente. Somos, como dixo Ángeles antes, a conselleira, físicos, matemáticos, xente de ciencias ambientais, xeógrafos. Digamos que hai a parte meteorolóxica, despois hai a parte do clima e do cambio climático e, polo tanto, é moi importante que os datos sexan de calidade porque o clima non é algo que sintamos no día a día, o clima é a estatística e entón temos que estar moi seguros de que os datos que recollemos son datos de calidade para despois poder caracterizar o clima. Víamos, por exemplo, antes nun dos vídeos como algúns alumnos facían os climogramas. Temos que saber, coñecer ben cal é o clima de Galicia para despois tamén poder saber e falar de se o clima está cambiando ou non. É un tema recurrente o do clima, sen dúbida. Eu, cando traballaba con Lucía, no Aquí Galicia, o fai dos veráns, saía de Baiona a un punto de Galicia e sabía que pasando o Grove hai un clima, pasando por Riño hai outro clima, sabía que tiña que levar unha chaqueta se iba a Ferrol ou se iba a Arteixo, se ia ás termas en verán, pois mellor non meterme nas quentes. Galicia ten moitísimos microclimas. É emocionante, entón, non? Sí, bueno, de feito, por eso existe Meteo Galicia, porque realmente é complexo facer o pronóstico meteorolóxico cada día, porque hai que ter moita precisión para ver os diferentes lugares. Non vale decir chove ou decir que fai sol. Casi nunca fai sol en toda Galicia, casi nunca chove en toda Galicia. Así que temos que distinguir. E eu teño experiencia, eu son de Vigo, estudaba en Santiago, viñamos moitas veces en coche e había unha curva cerca de Caldas que lle chamábamos a curva das nubes. Porque cando, sobre todo no verán, é típico que estea nublado no norte, máis despexado no sur, e sabíamos que ao pasar aquelas curvas, pois posiblemente veríamos nubes no horizonte. Detrás do muro, en Mordor. Bueno, ademais a xente na estación de buses eu sí que vía que os do sur éramos máis morenos un pouquiño xa na primavera. Que ten que estudiar aquel que lle apeteza traballar en Meteo Galicia, por exemplo? Pois, como dixen antes, está realmente moi aberto. Non hai un estudo concreto. Moitos dos que traballamos somos físicos, porque, bueno, ao final, digamos que o que hai que facer é resolver un problema de condicións iniciais, un problema no que a partir duns determinados datos hai que saber como evoluciona. Para iso hai que resolver unhas ecuacións que son complexas e que, polo tanto, bueno, pois os físicos, digamos, dominamos un pouco esas materias. Pero hai que interpretar tamén os mapas, hai que
traballar moito en cuestións de adaptación, de mitigación, de cambio climático, e, polo tanto, bueno, agora é algo que está moi aberto. Nos na plantilla, como dixen, pois somos físicos, hai matemáticos, hai xente de ciencias ambientais, xeógrafos, en fin, é un abano bastante amplio. O principal é que vos gusten as ciencias. Hai xardineiros? Xardineiros tamén son necesarios. Temos, de feito, un taller porque pensa o que dicíamos antes, todos teñen cabida. As estacións meteorolóxicas teñen que medir sempre da mesma maneira e, polo tanto, necesitan ter erva no suelo, pero a erva non pode crecer, así que tamén precisamos xardineiros. Pois entón, vamos darlle tarefa ao xardineiro. Galicia refuxo calidade, bro. Moitísimas grazas, Juan. Non sei se queres comentar algunha cousiña máis. Refuxio climático. Está descentrado. Está nunha idade complicada. Nada, simplemente, bueno, moitas grazas. Os protagonistas sodes vos. Dentro de Meteo Galicia, as miñas compañeiras Ana e Natalia, que están aí na primeira fila, son as que máis traballaron para levar adiante este programa de Meteoscolas, así que tamén se merecen este aplauso. E nada, a seguir estudiando e que vos gusten os datos e as ciencias. Alguén ten algunha pregunta? Mañá vai a facer bo, Ese era o que iba a preguntar a continuación. Graciñas, Juan, amigo. Lucy. Moitísimas grazas, Juan, claro que sí, sobre todo por esa, pois, boa nova que xa nos presta, verdade? Hai que tender a roupa, Rafa Durán, que mañá dixo que non chove, así que sacamos o tendedeiro. Bueno, estamos a piques de rematar, pero por suposto non queremos marchar para as nosas casas sen escoitar antes unhas palabriñas tamén a modo de clausura, que hoxe nos está acompañando. Temos esa fortuna do presidente da Xunta de Galicia, don Alfonso Rueda Valenzuela, así que dámoslle un forte aplauso para recibilo. Bueno, moi boas tardes. Eu só quero agradecer. Para eso estou aquí. Primeiro, agradecer que me invitarades a algo. Pois a verdade que foi un acto moi chulo. Noraboa a Lucía e a Rafa Durán por conducilo ben e facer algo así. E despois, darlles gracias pois aos protagonistas que están aquí, que estades aquí, que son varios. Primeiro, gracias a Santa Guada e todo o seu equipo. Por facer, primeiro porque son moi bons, porque acertan. Se un quere saber o tempo que vai facer en Galicia, hai que ver o que di Meteo Galicia e a xente que traballa aí, e non é nada sinxelo, en moitos sitios de fora de Galicia, en toda España, saben que un dos millores servicios meteorolóxicos que temos no país, eu pido un aplauso para eles porque fan moi ben en Meteo Galicia. E ademais, non é só o que acerten, é que preocúpanse de difundir a súa ciencia, de que todos o entendamos e de que teñamos amor e interés por todo o que supón o clima, que é algo que influye as nosas vidas moito máis do que pensamos e que todos os días pode cambiar. E xa visteis agora, cando veñen fenómenos climáticos duros, adversos, como influyen na vida, ás veces, para mal, por desgracia, de moitísima xente. Por tanto, saber o que vai pasar, entendelo dende o principio, é fundamental. E por iso eu quero agradecer a todos os centros educativos, empezando polos profesores e as profesoras, que dedicades parte do voso tempo a maiores de todo o traballo que xa tedes a meterlle aos alumnos ese interés pola ciencia, ese interés polo clima e por entender por que pasan as cousas, que creo que é moi importante. Por lo tanto, moitísimas gracias. Hai colexios, sabimos aquí, que levades moito tempo participando neste programa e eu creo que iso é bo, que non vos cansades, que llevedes interese, que sobre todo a xente que vai pasando, todos os rapaces e rapazas sinten tamén esa curiosidade. Por lo tanto, tamén gracias a todos os que estades aquí, de moitos centros educativos de toda Galicia, pois por pensar que isto vale a pena. Non só porque creo que é interesante saber sempre por que ocurren as cousas, por que pasa algo tan directo como o tempo que está facendo, que vai facer, sino sobre todo porque estades facendo, e con isto remato xa, un labor fundamental. Todos eses obxectivos que nos marca a Unión Europea, respecto ao enorme problema que supón o cambio climático, respecto aos perigos que temos que afrontar, que hai 20 ou 30 anos ou non estaban, ou se estaban non éramos capaces de verlos como os vemos agora, pero ainda estamos a tempo de reaccionar. E que Galicia este cumprindo os obxectivos que nos marca a Unión Europea para todos os países de Europa, co grande que é, antes que a inmensa maioría do resto dos territorios. Que aquí sexamos capaces de reducir a huella de carbono, que sexamos capaces de apoiar as enerxías renovables,
que sexamos capaces de facer todo o que algúns ainda nem empezaron a facer, e nós saímos moi adiantados, e sobre todo que ides deixar a xente que veña detrás, iso é fundamental, e os que veñan detrás de nós e detrás de vos dentro de moitos anos, disfrutarán do que agora estades facendo por cambiar as cousas que fai falta cambialas respecto ao clima. Por lo tanto, ese lema de Galicia Refugio Climático é unha gran verdade. Hai sitios onde o clima é un clima extremo, onde as condicións de vida son malas ou poden ser peores polo clima. Aquí, afortunadamente, temos unhas condicións, Galicia tamén é un paraíso, eso hai que preservalo, hai que coidalo e hai que sentirse orgullosos. E iso é gracias a vos. Por lo tanto, gracias pola labor que facedes e vivan as meteoscolas, que son moi importantes. Moitas gracias. Grazas. Moitas grazas por esas palabras. Iballe pedir ao presidente que non baixara, porque penso que é máis difícil. Rafa, ven aquí, vais me botar unha man para isto. Eu quería, antes de marchar, antes de voltar a casa e ir a comer, que son... Son as 2 menos un minuto. Para que vexades que isto en directo, Streaming. Podemos facer unha foto con vos, un vídeo selfie, a modo vídeo, que o levedes de recordo, parece vos? Pasamos yo... Como? 20 euros, non hai problema. O dos dereitos de imaxe, Rafa, que agora está a cousa así xa. Confeti, vale, sí. É carísimo, Mira como veñen. Mira, tedes as gorras con vos? Todo o mundo ten gorra? Nas bolsas que vos deron, ollade dentro, porque hai unhas gorras. É que como sodes menores, eu creo que deben baixar así a cabeza e así non se lle ve a cara. Non, poñede todas as gorras. Exactamente. Bueno, que imos facer? Non hai gorra para o presidente. Conto rapidamente. Para o presidente, haberá algunha gorra por aí. Mira, tes tú unha que tiñas aí, que che deron o paraugas, a toalla, a botella e a gorra. Estaba no chan, pero o chan está limpísimo, Pasa por aí, temos dúas. Moi ben. Vale, cas gorras postas. Imos facer a inversa, verdad? Que ao principio pensábamos subirvos a todos, pero logo dixemos casi é mellor que queden abaixo. Como todos son premiados, tal cual. Entón, mira, vou facer dúas. Fago un vídeo e despois fago unha foto. Vale? En pé ou non? Sí, de pé, todo o mundo en pé. Veña, arriba, arriba, arriba. Ui, madre. Sabes que pasa? Que algúns que están detrás son máis baixiños cos outros. Sí. Aí está. E se non que lledes en brazos. Pero con ruido, vale? De acordo? Lucy, mira, imos facer así. A ver, dalle. Estamos facendo a modo selfie, vale? E despois damos a volta. E imos dicir, este é un saúdo dos vos amigos, nome do acto. Ah, claro, Meteoscolas de Excelencia, Mocidade polo Clima, Galicia Refugio Climático. Con dicir iso e damos volta ao teléfono e sacamos vos a todos. Así é. Vale, moi ben. Con aplauso, que non quedes tososo, vale? Pero cando grave. Espera, que ven David. Vente para acá. E temos fotógrafo compañeira tamén, sí, veña. E caben todos así desde aí. Queres unha cadeira para levantarte? Pois entón, foto primeiro. Veña. Foto. Agachamos. Sí. Aí estaría. E agora sí, veña, agora o vídeo, que esta xentiña quere ir comer. E agora o vídeo, veña. Va a quedar guapísimo isto, Vai quedar guapísimo, mira. Pero espera. A ver o xardiñeiro. Vai así, espera. Mira, facemos desta maneira. Veña, dalle. Dalle, Lucy. Dalle, Lucy, porque hoxe estamos entregando esas Meteoscolas de Excelencia, porque a mocidade está loitando polo clima. E aquí están todos eles, os premiados de hoxe, os mellores. Rafiñas, amigos, Lucía Rodríguez, un placer, Rafiñas. Moitas grazas, son unha mensaxe e Esther, moitas grazas, Rafa. Non marches, queda comigo, veña, que total é para dicirlle son unha mensaxe. Tedes aos vosos autobuses, xa sabedes agardando para levarvos, pero antes diso hai unha pequena merendola que vos entregarán, vale, desfrutade dela. Grazas e parabéns, ala, veña, todos para casa. Veña, será almorzo, non merendola, non? Bueno, será almorzo. Adeus.
Música, Adri. Regulín. Din que agardedes aínda sentado.